Vía Romana, Ternera Gallega e Pescados Bermúdez patrocinan este programa. Ainda que Carmela e máis eu temos cada un unha vida privada satisfactoria ou absolutamente satisfactoria, hoxe poderías namorarme, Hoxe poderías namorarme, porque pedazo plato de zorza e pedazo mexillóns que hai nos carrisos aquí en Padrón. Isto é increíble. Son vos. A xente non sabe ás veces apreciar a simpleza. Refírome con simpleza a que son uns mexillóns nun escabeche e unha zorza sobre unhas patacas fritidas. Pero a cor da zorza e a cor dos mexillóns é espectacular. E os mexillóns hoxe que conste que son pequenos, pero Parecenche pequenos. Normalmente son máis grandes. O que pasa é que hai épocas na que o mexillón non é tan grande. A ver, Carmela, entre ti e máis eu. Esta peza de mexillón pareceche unha peza pequena. Para o tamaño, hombre, pequenos non son evidentemente, pero para o tamaño que normalmente se usa, esta semana sí. Estos son dos de lata de 8-12 pezas, Estos son dos, cando veñen nas latas, dos vos xa que está aquí non me vou a resistir a comelo. Que rico, por favor. Están picantiños, Están picantes? Eu non teño problema con eso. Dicíasme ti que moitas veces teñen aí un puntiño. Sí, ten. Dicíasme ti que ás veces hai que de mala educación a falar ca boca chea. Arranco, dicíasme ti que ás veces a xente, cando lle vía o aspecto, pensaban que eran mexillóns de lata. Sí, porque creo que a xente está acostumbrada a, quitando en pinchos así de algún evento, ten o concepto de mexillón simplemente aberto ao vapor. Claro. O mexillón ten moitísimas formas de preparalo. E esta é... E aquí sempre se prepararon así. Sempre feches así, en escabeche. Sí, sempre. Un escabeche preparado por ti, un tamaño decente de mexillón. Sí. Aquí prepáranse sempre os preparamos aquí xa, os antigos donos do local preparábanos así e nos seguimos preparando. Un toquiño de picante, bueno, algunhas veces teñen un poquinho máis, outro menos, eso depende... Bueno, eso depende do día e da man. Do día de inspiración. Sale xa ti igual, eu que sei, unha fabada. Podes facela nunca sempre sale co igual. mesmo, o sea, podes botarlle os mesmos ingredientes, podes incluso botarlle mellores, pero pola auga, polo tempo, por mil cousas. Nunca as cousas evidentemente nunca salen igual. As masas, por exemplo, faz unha masa, depende do tempo, sube, non sube, subeche máis, subeche menos, claro, espectaculares, O sea, comprade os mexillóns, abrídelos ao vapor, facedeslle ao escabeche ca vosa receita, que será un secreto que vai de familia, de xeración en xeración. É unha receta sencilliña, É como, bueno, un escabeche sempre leva vinagre, leva aceite, pois, bueno, un pouco que lle quera botar cada un, neste caso leva cebola... Isto vai cunha base de cebola, en aceite de oliva, logo co vinagre, e botamos e mezclamos pimentón dulce con pimentón picante. Que aí é onde sale o máis ou menos picantes. Claro, dependendo... E deixámolos un pouquiño, normalmente suélense servir o día seguinte, para que maceren un pouquiño e collan un pouquiño de sustancia. Estos de cando están feitos? Estos están feitos, pois de antes de ayer. Pois seguramente, se viñera a semana que ven e ainda se mantivera, que seguramente estarían máis ricos. E que canto máis, hombre, non claro, demasiado, non que evidentemente, pasen 4 meses, pero... É como a zorza, ten que ter uns días de adobo. Delicioso, non me vou a resistir a outro, máis pequeno para non estar masticando o mexillón 20 minutos, que tampouco é plan delicioso. Si por aspecto, podenche parecer de lata porque son perfectos, pero hai unha cousa que cando metes na boca... A textura é distinta. O mexillón de lata desfaise na boca, que este notas unha textura distinta. De feito, a xente cambia de opinión cando os proba. Claro, como para non cambiar. Hoxe vou facer unha cousa que non se me va a reñir cando facemos o programa, que é decir o precio.
Costan sin problema. 5 euros esta pedazo ración de mexillóns. E que antes de broma, falábamos Carmela máis antes de empezar o programa, e me dicía, a ver, eu non teño menú do día, porque si ti vas o que teño na carta, faz un menú do día a ti o teu gusto. Isto que temos diante, que vamos a probar despois, que vou probar eu despois, esa é unha ración, non é que hoxe a fixera máis grande para sair na televisión. Non, é unha ración. Esa é unha ración. Bueno, pois o que hai na mesa, 5 euros, 8,50, pois 13,50 euros, sale todo. Pensemos que con isto, non sei vostedes, pero no meu caso, comen dúas persoas perfectamente, pero perfectamente. Si facémolo a metade, máis ou menos non, un menú do día para unha persona moi ben apañado, moi ben apañado. Isto parece un agasallo, porque isto é calidade, isto é produto da terra, isto é un bo produto, coidado, como dicíamos, aceite de oliva, a súa ceboliña, un bo vinagre, un bo pimentón, un bo mexillón. O mexillón un pouco depende da zona, non? Sí, depende da zona. Bueno, nos traballamos con Rías Baixas normalmente, Claro. o Grove, toda a zona esta de por aquí, pero bueno, evidentemente... No Grove teñen denominación de orixe agora, de orixe protegida ou algo así, o mexillón. O sea, a señora que nos trae a nos, ela colle en varios sitios. Pero sempre produto da terra. Despois falaba eu adiantaba esta zorza. Isto é espectacular. Xa falamos noutras ocasións, eu tiña curiosidade, e hoxe vasme facer feliz, que era, sempre falamos que a zorza prepara a ti. A zorza prepara a ti. Veñen as pezas de carne, eso sí, porque xa fixen o chisto noutra ocasión, non se vai poñer tamén Carmela, aquí nos Carrisos, en Padrón, que é moi fácil, tal cual entras en Padrón, a tasca típica de toda a vida que tiña a parra, que estaba así aberta e que agora está pechada para poder estar disfrutando dela verán e inverno. Bueno, pois esos son os Carrisos. Dicía que só che faltaba matar as pezas. Pero que si fai é o adobo. Sí, o adobo si se fai aquí. E outra pregunta, picas ti a carne, xa ben picada? A carne xa me traen picada. Xa ben picadiña. Pero a min pareceme como que está picada a man, non? Que traen má picada, pero picada a man. Vamos Claro. a ver, aquí o que se trata é de poñer zorza, como antiguamente. A zorza é a carne que despois se facían os chourizos. E que a miña carne, a zorza de carne picada da boloñesa, É que iso xa non sería zorza. a mí xa non me gusta. Zorza, nos tratamos de que sea como era antiguamente. Eu recordo na miña casa que a matanza, miña nai tiña unha pota destas así de color rojo que había en casi todas as casas, e ella doaba, pero unha pota grande, ella doaba a zorza. Estaba como mínimo 5 días. Daquelas que eran vermellas e por dentro eran como azuis. Efectivamente, Sí. pois estaba aí. Incluso me acordo de metías o raxo dentro para que collera. Íbala probando, os 2 días, e íbala movendo. Bueno, pois aquí trátase de facer o mismo, sin a pota. Claro, non é... Entonces, claro, son trozos máis grandes, non é carne picada. Claro que ten moito mellor pinta. Pero a receta, ti xa tes unha receta, vas probando un pouco, porque o que falábamos, que non sempre salen as cousas como... Non sempre salen as cousas iguales. Trato de acordarme como se facía antes na casa. Que cantidade de zorza podes facer ti, máis ou menos? Non sei, un así. Depende das épocas. Claro, depende das épocas. Non che vou preguntar na Pascua, Non, porque eso eso xa... Eso son, no verano, son, non sei, Esta muller un día de Pascua fixo 40 tortillas fora. un domingo, sí. Un por domingo de mañá. 40 tortillas. 40 tortillas. Quedouche a cabeza aliviada, Uf. Non quixeches ver unha tortilla nos seguintes 6 meses. Vos pensades que isto fago porque estou aquí, non? Non. Fago porque está bo. Está boísimo. Está boísimo. Ten ese puntiño a pimentón, ten ese puntiño a loureiro que lle estou vendo delicioso, porque tampouco está moi forte. No. A ver, a zorza suave non pode ser, por senón non sería zorza. Evidentemente, suave non, pero bueno, tampouco se trata de que a xente despois coma zorza durante 2 días. Sabes o que máis me gusta a mí? Isto. Que vos lo vou enseñar. Isto é a pataca que queda por debaixo da zorza, vai caendo toda a salsiña da zorza, vai se impregnando, e isto xa é un luxo. Tasca típica aos Carrisos, onde se non comer, pois eso, unha boa zorza, teño que comelo. Uns bons mexillóns, pinchos morunos, xamón asado... Asado, que asamos aquí, despois prepárase unha salsa,
que leva todo tipo de vegetales, de legumbres. Esa salsiña que así como gordiña que va... Sí. Ah, que rica. O xamón ásase, o sea, simplemente cas legumbres e con aceite de oliva e viño blanco. E despois eso vai todo triturado e sácase según cada ración de xamón, pois leva a súa E porción eso, de salsa. que vosotros os donos, non? Eso despois vos facedes un bocadillo con eso, e eso está delicioso. Está. A que sí? Si tosta o pan e vai o xamón Bueno, dentro, xa, está xa, impresionante. eso. Tasca típica, os carrisos. Está en Padrón, como dicía, é moi fácil de recoñecer e como o seu propio nome indica, pois é toda esa comida tradicional. E a mí o que sempre me dá moita seguridade é que moitas das cousas, é dicir, todo é imposible, pero moitísimas das cousas que se sacan desa cociña as fai esta muller. Bueno, esta muller é algunha xente que te axuda, claro. Sempre hai axuda. Claro, pero, por exemplo, os adobos, tanto dos pinchos morunos como da zorza, o escabeche dos mexillóns, o que falabas, a salsa do xamón asado, as empanadas de millo, bueno, todo o que sale dai é 100% natural, e supoño que facendo, non sei ata que punto, foi algo que sempre estivo contigo, ou en moitas ocasións chamas por teléfono a unha nai, unha tía, non? Para preguntar, como se facía isto? Que lle botabas tía? Sí, pregunta, sí. E como isto é unha cociña tradicional, Sí. tampouco non podes chamar ao buli. Claro, Tens que chamar a tua avoa, a tua nai, a tua tía, que son os sabios. que son as que saben e se acordan de como se facían antiguamente as cousas. Claro. Porque hoxe en día cambiaron moitos tempos, hai preparacións distintas, pero se aquí se trata de poñer o de antes, digamos, as cousas que de toda a vida da nosa zona, daqui da zona esta de Padrón, chama a tua nai ou chama a tua avoa. Claro, e aparte son as que teñen eses pequenos trucos que son o que fan que teña ese sabor de antes, porque o mellor ti buscas, pois non sei, en internet ou nun libro unha receita, máis ou menos pode vir explicada, pero sempre lle falta ou esa cantidade ou ese xeito de facelo que é o que dá que ao final o resultado sexa este. Mas sobre todo vendo. Vendo, non? Vendo moito. Vendo como se fai, pois é como mellor aprendes. Bueno, contabas ti da zorza, non? De antes, que ti tiñas na memoria perfectamente. Claro. E me acordo na casa de picar con miña nai a carne para facer a zorza, para facer os chourizos, claro, vamos. da matanza. Claro, picábase todo a man. Claro, que era a explicación que dabas ti antes. A zorza realmente era a carne que levaría ao chourizo. Entón, claro, que vaya picada non ten xeito. Paréceme que a relación calidade-prezo, e isto non o podes dicir ti, é un agasallo. Pero bueno, tamén hai que axustarse un pouco os tempos en que estamos. Hai que mirar un poquillo pola economía de todos. Claro, pola vosa, pero tamén sí. ca xente veña. Que a ver, que cada un sabe cal é a súa economía, non? Pero que tamén ás veces podemos nos permitir sair a comer fora sin ter que derrochar, e o mellor eso, pedir uns mexillóns, pedir un poquinho de zorza, ou que xa queremos pedir algo máis, pois que aquí hai máis cousas, hai boi, hai chuletas de tenreira, hai moitas máis cousas, pero bueno, que o mellor tamén para darnos unha alegría con dúas cañas e así, pois arreglamos a cena ou a comida. Claro, pero que tamén eso, que hai moitas máis cousas. Evidentemente, aquí podes comer con todo tipo de precios. Sí, nunca falamos de peixe, pero tamén ides mirando o peixe vamos que hai vendo na eso, praza. vai según o que xa na praza. Claro, Sí, pero tamén temos algo de peixe, evidentemente, e ter un poquinho de todo. Claro, se xente que de marisco, non vos preocupes, que Carmela tamén vos sirve marisco. Isto aquí a gusto do consumidor, non? Si, un poquinho adaptámonos á clientela. Claro, eso é importante. Carmela, deixácheme enamorado desto, pero daqueles mexillóns máis, Bueno, que eu son de Carril, entón... Ti falabas das Rías Baixas, eu sei, eso é espectacular, boísimo. Tanto gusto. Tanto gusto.